Hola, buenas tardes a todos. Soy de la sección picheleira do Club do Rencor e vamos a comenzar unha andaina hoxe día 9 de maio, sábado, 7 da tarde. Espérase chuvia, está caendo unhas gotas. Intentaremos facer 17 kilómetros polo río Santa Lucía para arriba, depois afrontar a subida a Monteviso. E nada, aquí estamos, vou acompañado con dúas becarias que vos vou a presentar. Un chamase Elvira, e a de gafas chamase. Están facendo prácticas a ver se dan dentro de interinas. A ver, esperemos a ver como se portan hoxe, porque a carrera para entrar no club é larga. Así que comenzamos. Estamos agora máis ou menos pola rúa do